Hola. Boa tarde. Bueno, moi boa tarde a todos. Benvidos a unha nova sesión do ciclo Encontros con Escritores, a primeira do ano 2018, aínda que estamos en febreiro e dicen que só se pode felicitar o ano en xaneiro. Feliz ano a todos igual. Xa sabedes, recibiches o correo que temos esta sesión hoxe con Ramón Villares. A seguinte sesión será o xoves día 8, no que estará con nós Sergio del Molino. Como hai moita xente interesada, tamén lles comentamos que esa mesma semana, o día 6, na Fundación Luis Soane, no ciclo titulado Somos o que lemos, estará Leonardo Padura presentando a súa novela máis recente, A transparencia do tempo. Bueno, pois hoxe está con nós Ramón Villares. Non sei que decides. Non se escoita? Sí? Escoita? Es que non... Me decía algo. Pensé que me estabas dicindo algo, non. Pois hoxe está con nós Ramón Villares, que é catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela, universidade na que tamén foi decano desta facultade e reitor magnífico da mesma, non? Foi tamén director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo e dende o ano 2006 é membro numerario da Real Academia Galega e na actualidade presidente do Consello da Cultura Galego. Membro do Consello Asesor de diversas revistas especializadas como Análisis Social e de Historia Ayer ou Historia Social, ten sido presidente durante anos da Asociación Española de Historia Contemporánea, consultor de diversos centros e axencias de investigación españolas estranxeiras, forma parte do Consello Editorial de Marcial Pons, Ediciones de Historia Madrid. Especializado en Historia Social, Agraria e Historiografía e Historia Intelectual, seus ensaios son unha referencia indiscutible para todo tipo de estudios académicos e de divulgación. Entre a súa obra temos aquí unha bibliografía esencial. Algún dos textos figuran neste dossier que sempre repartimos durante as xornadas. Hai textos en este dossier da súa obra Historia de Galicia, de edición recente do 2016, unha edición revisada e ampliada. Deste libro recén saído fai apenas, eu creo que menos dun mes, o libro, non? En xaneiro deste ano, Identidade e Afectos Patrios, un libro que analizaremos e comentaremos pormenorizadamente ao longo da sesión. Bueno, e de outro libro que Xavier Seoane tiña entre a súa bibliografía difícil de atopar, que é o de Clío nas ondas, que tamén hai un par de artigos nesta reseña, non? Como os decíamos, bueno, pois para nós é unha honra que este hoxe con nós Ramón Villares, unha persoa moi destacada na cultura galega, un historiador máis sobresaínte, probablemente con Xosé Ramón Barreiro, da historiografía galega, pero eu diría tamén de toda a historiografía nacional. E agradecemos moito que este hoxe con nós, con a xenda tan apretada que ten, para nós é un luxo e unha honra. Moitísimas gracias, Ramón, por estar hoxe aquí con nós. Ola, moi boas tardes. Bueno, pois xa Javier dixo moitos dos datos, dos traballos e os días, como dicía Hesíodo antiguamente, de Ramón Villares, que realmente son moitos. Toda unha vida, como tamén dio Bolero, pois traballando na historia e nas institucións. Ele é unha personalidade no ámbito da historia, como xa se dixo aquí, e non só realmente a nivel galego. E logo leva unha presenza desde hai moitos anos nas institucións, ten un traballo institucional moi fondo, tanto decanato, reitorado, na Menéndez Pelayo, actualmente no Consello da Cultura Galega, que ele anima desde o posto de dirección. Ten moitos traballos relacionados co agro, sería un dos filóns máis intensos do seu traballo, e a sociedade agraria, a propiedade da terra, os foros, os movimentos agrarios, a cultura agraria, a desamortización. Hai un traballo verdadeiramente importante. E logo tengo este libro de referencia, Historia de Galicia, que foi tendo sucesivas edicións, e que a última, que é do ano 2016, nesta edición elegante de Galaxia, que está ampliada, está corrixida, revisada, está ampliada, e que ten, ademais, ao final dos sucesivos períodos históricos, porque é un libro realmente de referencia, un libro de cabeceira, un libro que para
un profesor, calquera lector, obviamente, para a hora de abordar a historia de Galicia, unha obra referencial que non pode marxinar. Ao final deles ten uns ensaios máis breves sobre as cidades galegas, as cidades máis importantes, incluso tamén ao final de Buenos Aires, esa quinta provincia, onde houve momentos que había máis galegos ou fillos directos de galegos que en ninguna capital galega, nin siquiera en Vigo e na Coruña. E ademais son ensaios, comentaba yo, moi interesantes desde o aspecto, están moi ben integrados no libro, axudan a estruturalo, pero teñen un estilo que é un dos trazos, eu creo, de Ramón Villares, un estilo literario, é dicir, que eu creo que o que sae da súa pluma, teño comentado isto con outras persoas, ademais do valor historiográfico, hai un valor literario que é o estilo, e a pluma, esa fluidez que a teñen non poucos historiadores, o máis grande historiadores acostuman tela, pero que outros realmente non a teñen e que nós como lectores iso realmente agradecémolo. No ano 2007, comentaba Javier, este Clio nas ondas, que é un libro que son 99 traballos, 99 capítulos con temática moi variada. Son breves recensións, breves reflexións de libros, de acontecimentos que fixo na prensa galega e que logo recompilou e que veñen ademais cun CD que o acompaña ao final. Entón hai unha temática variadísima, hai persoas, conmemoracións, exposicións, festas, e no que se ve todo o mundo de inquietudes que é moi amplo del como historiador. Agora, sae recentísimo do prelo este libro, de feito, cando chamamos, díxonos el, pois acaba de sair un libro. Digo, pois que ben, vámoslo ler e incorporámoslo á reflexión hoxe e aproveitamos para presentalo aquí en Coruña. É un libro moi interesante que cunha cuberta con conexións coa pedra, co mundo do megalítico, creo que é moi simbólica, e é un libro que confirma, como os anteriores, a súa capacidade para o ensaio. Estes xa son ensaios, non sei se son 10, 11, sí, conteinos, pero por aí andan, xa son ensaios específicos, pero son ensaios que amplían como fíos que abren esa cosmovisión histórica que ten el, ampliándoa a toda unha serie de rexistros e de temas. O estilo segue sendo o estilo del da casa, incluso nos momentos máis abstractos logra esa peculiar fluidez e transparencia comunicativa. Son 10 ensaios, que eu teño, se non contei mal, que son sobre a identidade galega e a como se foi construindo ese relato, ese discurso narrativo ao longo dos anos. Porque está a historia, pero tamén logo hai modos, referentes, obras, símbolos que nos axudan a contar esa historia e onde el explora, focaliza moito e dá unha mirada nova sobre todo ese período histórico e ilumínanos moito sobre eses elementos. As fontes son moi amplas, históricas, literarias, simbólicas, artísticas, conmemorativas, e os mitos e mitemas do país, os fundamentais, están aí presentes. Ramón Villares atende moito ao proceso histórico-narrativo, neste libro, en que se construe esa identidade cohesiva e afirmativa dunha comunidade que el fala nación cultura, despois el nos comentará tamén estes aspectos. Os temas, vamos dicir así moi rápido, despois podemos ir comentando con el, desglosando e podedes preguntar ou comentar aspectos, nesta identidade de cultura serían a ruptura da Galaecia, por chamarlle de alguma maneira, antiga e a independencia de Portugal. A invención do celtismo, que ocupou moito na nosa sociedade. Aquí hai leite celta, hai o Celta de Vigo, os celtarras que son os seus tal, a música celta, hai toda unha serie aí de mitos e mitemas sobre o celtismo, e ele explora as raíces de todo este celtismo que se ven construindo, sobre todo desde o XIX, con Murguía, os historiadores anteriores a él. A Idade Media, que é moi importante en Galicia, a Inventio de Santiago e o Camiño de Compostela, o que dedica páxinas soberbias, os símbolos do país e os símbolos galeuzcanos, de Galeuzca, Diego Xelmírez, que é unha personalidade que ele explora moito, Pondal, un autor que lle interesa moito, e tamén Pedrallo, que é un autor moi referencial para Villares e para a cultura galega a todos os niveis. Tamén os mártires de Carral, como ese monumento que está aí, o provincialismo, o regionalismo, e, para rematar,
Estaba lendo hoxe unha cita de Schopenhauer que me apareceu, que dicía el: o estilo adecuado da historia é dicir, o seu estilo verdadeiramente filosófico é o irónico. Villar non é irónico na súa historia porque é moi serio, é moi profesional, e iso notase, pero si domina cando fala, que é un gran comunicador, si domina a ironía. Eu creo que aí o sangue ou a identidade galaica, esta retranca que nos temos, estas formas de ironía, que é un tema moi interesante, tamén é moi identitario, pois tamén as ten. Moitas gracias por vir e pasamos a palabra. Gracias. Bueno, boas tardes, moitas gracias por, primeiro, os que me convidaron, porque esta é unha experiencia que non é moi común, poder non dar unha conferencia, senón estar participando nun debate sobre o que un fixo ou sobre algúns aspectos, libros ou problemas que nos casos dos escritores pois é outro modo, no caso meu que non son exactamente un escritor de oficio pero ou profesional, pero sí que me gusta a escrita, pois tamén me sinto moi reconfortado con esta ocasión de poder estar aquí con todos vós. Sei que sodes profesionais do ensino e, por tanto, estamos entre colegas, podemos decir. Unha parte do que aquí se presenta tamén son libros que, de algún modo, tuveron que ver coa miña idea de sistematizar e ordenar o que sempre é un caos, porque toda escrita significa poñer orden no caos, que era a historia de Galicia, según eu fun empezando a estudar, cando era pouco máis que un licenciado, e que despois fun evoluindo nesa dirección, e o resultado pois son estes libros que no fondo falan sempre do mismo e no fondo falan sempre de outra cousa. Porque sempre hai ideas que son estables, que son como, eso que se decía antigamente, son como bloques de granito que fan manter de pé pois cualquier estrutura, e que nin o vento os leva. A min gusta moito unha imaxe que dá Cunqueiro do que, según el, significaría un modo de ter relación coa autoridade por parte dos chineses, e era que son capaces de facer solo unha inclinación que corresponde á terceira renque dos xuncos. A primeira renque o monzón leva por diante, a segunda resiste, e a terceira solo fai un pequeno aceno de recoñecemento, mas non tropo. E entonces, nese sentido, pois o que os temas, que son os bloques de granito, tamén hai que reconocelos, pero nunca considerar que eles son os que te atan, senón que están aí, que hai que velos, pero que, digamos que a nosa propia capacidade, ou a capacidade neste caso do historiador, para poder avanzar, ten que superar esa especie de voces ancestrais que aí están. Bueno, estos libros son unha obra, diríamoslo así, casi, non quero decirlo dunha forma moi pedante, pero unha ópera aperta, é dicir, que non están concluídos. Comenzaron dun modo, foron evoluindo, e hoxe están neste estadio. Si vivo, e teño ganas, cual non está garantido, estos haberá quizá outra versión e terán outros problemas, pero sempre dentro deste bloque de granito, desta terceira renque dos xuncos, desta idea de que nada debe... eu non sou nada adanista. Non creo que as cousas empecen sempre con un, senón que un debe transformar... Eu son, nesse sentido, me gusta ser máis ben un devoto da tradición, non tradicionalista. Un devoto da tradición, é dicir, que un está forxado nunha serie de valores e de principios, e mesmo de figuras, que poden ir mudando, pero que eles mudante a ti, según o famosísimo ensaio de Eliot, e tú múdalos a eles. Eu creo que, por exemplo, neste libro, mudo o Otero Pedrallo, pero ele tamén me mudou moito a min. Ou mudo a Murguía, ou mudo a Castelao, parcialmente.
porque non é porque eu me poña ao nivel de Castelao, de Otero, nin de Murguía, etc., nin de Risco, porque non é a miña intención, senón que só nun diálogo coa tradición se pode crear algo novo. Senón, non vou decir aquilo que parece que decía Eugeni Dors, pero que non sei se non é verdadeiramente original de Eugeni Dors. Eu incorporei incluso como título dun capítulo de outro libro que aquí non está, que todo o que non é tradición é plaxio. É verdade, mas non é de todo, pero en fin, é dicir, se non estás instalado nunha corrente de pensamento, nunha corrente interpretativa, nun modo de ver as cousas, estás inventando algo novo. Que é o que facían os clásicos? Textos diferentes sobre o mesmo tema. Os gregos, os romanos, non había originalidade, pero cada un fai unha cousa distinta. Entón, a mí non me quero poñer tantos, non vou vestir con estos europeles, pero quero decir que estos libros, en certo modo, son reescrituras constantes de problemas que a mí me preocupan para interpretar primeiro a historia de Galicia, pero tamén a historia en sentido lato e a propio sentir noso no mundo desde o punto de vista cultural, non? Entón, hai ideas comuns que están constantemente dando voltas, non? E estas, creo que é o que agora, para iniciarse a lugar un debate ou un diálogo, que sexa, creo que debería explicar aquí, ou polo menos chamar a atención sobre ela. Respecto especialmente do último libro, Identidade e efectos patrios, o título é un pouco provocativo para que chama a atención. Non é un libro teórico sobre identidade, nin é un libro que resolva o que é irresoluble. Se a identidade, se é única, se é excluinte, incluinte, se hai moitas e poucas, en fin, levamos anos, séculos quasi, estudando os nacionalismos, por exemplo, e non hai forma de poñerse de acordo, incluso sobre este problema da nación-cultura, que eu utilizo dunha forma tamén así, un pouco, con certa astucia, no sentido de decir, bueno, non sabemos moi ben o que somos, pero polo menos temos un punto onde apoiarnos, que é unha tradición cultural extraordinaria, que ten que ver con un sentido non só elaborado, sino que ten que ver con unha forma de ver o mundo, casi unha forma antropolóxica de ser. E, por tanto, eso pode nos levar a outros cambios, non? Entón, neste sentido, nestes libros hai reflexión sobre que é o que pode ser, non é só a idea de alma dos galegos, de ser dos galegos, sino que aquilo que nos que aquilo que os galegos, non a min, que non me sinto concernido por eso, que os galegos lles fixo, lles favoreceu ser como son, e aqueles que bloquearon ser outra cousa. Claro, moitos dos nosos devanceiros estuveron debatindo todo o seu intelecto sobre isto, e cando Murguía pasou tantos anos investigando sobre que son os galegos, se son celtas ou non celtas e todo eso, pois de algún modo estaba buscando un fío conductor para que lle permitise definir o que era unha comunidade política que non era tal, pero que algún día poderá ser tal. Eu non aspiro a ser, digamos, un teórico político, nin un teórico da nación, porque non é a miña función, pero sí, polo menos, a fazer outra cousa, que é historizar o que somos. Se non pensar que todo é, desde o principio do mundo, así como somos. Por exemplo, o celtismo. O celtismo é parecenos que hoxe, claro, se hai celtas na época, en fin, dos castros, casi é volver aos castros e somos nós como somos os castros. Pero iso non é o problema. Esa é unha construcción ideolóxica que se fixo moi recentemente. O celtismo é unha liña de interpretación da historia, primeiro de Francia, e depois de Europa, que tiña que ver con os debates entre xermanistas e romanistas. Por tanto, que é o povo francés? É xermanista, por tanto, máis influencia, poñamos, de Alemania, ou é romanista, máis influencia da tradición itálica e clásica. Frente a eso, apareceu unha interpretación progresivamente ampliada, que en Francia chegou a ser, a principios do século XIX, quasi oficial, que era unha tradición celtista. Por tanto, o celta como lingua e a celta como raza, como etnia, serían elementos sustanciais para definir, neste caso,
como un tercio un Gaudens a Francia. De Francia ven a España, e de España se chega a Galicia, e en Galicia se reconstruye de outra forma. Primeiro, dubitativamente. Non serán os celtas algo que veñen de Cataluña, do Mediterráneo, que veñen para aquí, para o Atlántico? Non será, en segundo lugar, que Galicia é o berce dos celtas? E non será, en terceiro lugar, como xa fixo Murguía, que os celtas viñeron de fora, teoría invasionista, e asumiron o que era Galicia, e dominaron Galicia e forxaron a comunidade originaria da que deriva todo? E isto cando sucedeu? Pois nos anos mediados do século XIX. Murguía, cando era xoven, ainda dubidaba. Murguía non estaba certo se os celtas naceran en procedían de Galicia ou chegaran a Galicia. Ainda aceptaba a visión de Masdeu e debería de guiar. Sobre todo debería de guiar. Pero, no momento determinado, quizá por propia pulsión política, deulle a volta ao asunto. Non, os celtas son unha raza que ven de fora e que se instala aquí. E cando ele dice, os celtas invadiron Galicia e fixaron a súa da hora para sempre. Bueno, entonces, esta é unha forma de entender Galicia que podemos hoxe seguir sendo adeptos ao celtismo. Podemos considerar que, por exemplo, o Festival Celta ou Celta de Vigo ou a pedra que nos evoca uns antepasados celtas é importante, incluso desde o punto de vista do turismo, das relacións culturais cos povos atlánticos e moitas outras cousas, pola identidade, incluso a identidade banal, que agora é moi importante, a identidade que se eu como Dinamarca transmite a identidade nas caixas de galletas. E é moi importante, dicen algúns, porque está a bandeira e comes unha galleta, estás comendo Dinamarca. Se estás cunha gaita ou estás cunha pedra, tamén estás comendo ou estás cantando ou estás apreixando Galicia, pode ser. Pero eso non é o meu problema. O meu problema é como chegamos ata aí. E o do celtismo, por exemplo, ten este sentido, entre outros. Xavier evocou o asunto do medievalismo. Isto é un asunto para... Xustamente ese artigo ese ensaio está pensado para contradecir a mí mesmo. O sea, para contradecir o outro ensaio, non? Se titula Castelos frente a castros. Se o celtismo, digamos, pon o acento sobre o que é o castro, así, metafóricamente, sobre un campamento da poboación prerromana ou incluso da época romana, o castelo representaría a época medieval. Por que me interesa a época medieval? Me interesa porque incorpora un modo de entender Galicia totalmente distinto do celtismo. Porque é un modo máis que ten que ver máis coas loitas sociais, coa contraposición entre vasalos e señores, entre comunidades urbanas e os seus señores, que non con mandatos atávicos. Somos celtas, xa non hai nada máis que decir. Somos celtas e punto. Si temos que loitar, si en 1117 en Santiago de Compostela se teñen que opoñer e loitar contra Xelmírez e contra a Reina Urraca, si 1300 non sei cuantos contra Berenguel de Landoria, si 1400 non sei cuantos en Ourense, si o Pardo de Cela A, B ou C, entonces é que hai unha forma de construir esta realidade política e esta comunidade que non deriva só dun mandato originario, senón que deriva dunha vontade de actuar. E aí, eso tamén me permiteu introducir, sobre todo, algunhas figuras que na cultura galega están verdadeiramente marxinadas. A primeira de todas, Viceto, que eu mesmo desconsiderei moito tempo. Foi un pouco, en fin, descabido con el, como dicimos decir, non? Non é que eu considero agora un gran historiador, senón que é un escritor romántico, como xa nos avisaron os da xeración nós, que a veces vían cousas que ainda hoxe non vemos, é unha especie de Walter Scott. Galego. Porque, como dixo en alguna ocasión Risco, toda a simbólica que nós temos, estaba dicindo no ano 1927-28, procede de Viceto. Aí estaba o asunto. Por tanto, Viceto hai que atendelo. E Viceto crea un mito
nos hidalgos de Monforte extraordinario, que é o mito das loitas sociais dos fidalgos contra os nobres e contra os señores, contra os monarcas. E trae a primeiro plano o principal mito de Galicia contemporáneo, despois de Santiago, que é Pardo de Cela, o mariscal, a figura que está repetida hasta a saciedade na súa obra de teatro que ninguén veu, ou casi ninguén veu, nin casi ninguén leu, pero todo o mundo dá por bon que foi decapitado na praza da Catedral de Mondoñedo e que a súa cabeza foi rodando plap, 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 até a porta da catedral dicindo credo, credo, credo. É que uns taimados cónegos na ponta do pasatempo tuveron distraendo a súa muller aínda non viúva, pero a punto de ser viúva, que trae o indulto regio para liberalo de ser decapitado naquele mismo momento. Claro, é un mito fantástico. Falso. Probablemente. Pero que ten que ver? Entonces, sí, porque esta historia tamén nos axuda non só a pensar, senón a imaginar e tamén en parte a explicar o que por outra forma racional non podemos explicar. Entón, celtismo e medievalismo teñen esa virtude, non? Esa é unha idea que está moi presente nos libros, pero neste máis concretamente. Hai outra que está constantemente confrontando, que pode ser a idea de que máis forte, eu penso, na explicación da Galicia medieval, moderna e contemporánea, que é o feito da formación do Reino de Portugal, que para min é un pouco enigmática, non de todo, pero un pouco enigmática, problemática, e que ademais está en parte o libro, especialmente o ensaio inicial, que é moi largo, unhas 70 páxinas, 80, está inspirado nun dos mellores libros que eu creo que ten o mellor historiador, ou un dos mellores historiadores da Península Ibérica, que é Xosé Matoso. Xosé Matoso escribiu xa hai tempo, hai uns 30 anos aproximadamente, un libro que se chama Identificación de Portugal, onde se dedica 2 tomos. Un tomo, un volume, está para mostrar que é aquilo que fai Portugal e outro para demostrar aquilo que bloquea Portugal, non? Entón, a mí iso deu unha idea que depois eu tratei de explicar aquí, pero sin seguir para nada Matoso, pero me permite enlazar isto con Portugal. Porque Portugal realmente, dito de outro modo, pode ser, como se dicía por parte da xeración nós e de outros, Portugal é a Galicia grande, a Galicia que foi polo mundo, a Galicia que explotou toda a súa riqueza, toda a súa forza, todo o seu espírito, e o que quedou aquí, que foi? Entón, eu me pregunto eso. Por tanto, Portugal para min é unha obsesión. Non unha obsesión só por ir a Portugal e ter relacións con Portugal e todas as cousas, senón unha obsesión desde o punto de vista de explicar que como a Galicia se queda co nome e nada máis. Se queda sin a lingua, que pasa a ser portugués, e se queda sin a política. Porque o nacimento do Reino de Portugal é un acto político, con un rei e unha monarquía propia, que nas propias palabras de Matoso se considera como unha revolta contra os indignos galegos. Bueno, eso non é de Matoso, di unha crónica medieval. Contra os indignos galegos. Por tanto, é unha revolta contra galegos. Contra que galegos? Entre outros, contra os señores de Traba, que por outra parte estaban amancebados coa reiña Teresa, por tanto eran enemigos do fillo, e sobre todo contra Diego Xelmírez, e todo o que significaba Diego Xelmírez, e todo o seu poder de acción. Claro, Xelmírez, a quen deu moitas voltas, xa lles deu Biceto, xa lles deu Otero, xa lles deu Murguía. Eu trato, Xelmírez trato, isto é unha pequena digresión, como un exemplo de como a historia nunca está escrita, pero sempre hai que atendela, non? Porque escollo 4 grandes da cultura galega, dous do século XIX e dous do século XX. Cada un deles, un do XIX e outro XX, dice unha cousa sobre Xelmírez e outro a contraria. E non discuten entre sí.
Pero traigo a primeiro plano para decir a un lector actual, pense usted sobre isto. Pense usted sobre isto. Para Viceto, Xelmírez foi pois un traidor que provocou a escisión do convento bracarense. Por tanto, bloqueou Galicia. Non pude ir cara ao sul. Quedou reducida a este espacio do norte e subsidiaria, eso xa o dice no século XIX, claro, da monarquía castellana, leonesa castellana española. Pero Murguía, que era o antiviceto, dice, no, onde imos a parar? Se Xelmírez foi o máis grande dos grandes, foi o gran príncipe. El tiña, eu creo que, eu estaba pensando, penso eu, isto é unha imaginación, no libro fantástico, por outra parte, de Voltaire, sobre o século de Luís XIV. Cando Voltaire dice que cada época ten unha persona que a define. E con facer a historia e a biografía desa persona, xa faz a historia da época. Se faz a Alexandre Magno, se faz a Xulio César, se faz a Carlomagno, e a Luís XIV, que é o noso rei, pois Murguía dice, bueno, Xelmírez é o máis grande do século, e o século é o máis grande da historia de Galicia. O século XII. Lle faltaba razón. Así, dando un pouco de concesión. Por tanto, Xelmírez, para estos dous historiadores, digamos, para un é un traidor, para outro é o máis grande. Imos ao século XX, e collemos a Otero e collemos a Castelao. É o mesmo. Bueno, o mesmo, parecido. Para Otero dice, é un príncipe da Igrexa, é un grande representante da cultura do Occidente en Galicia. É o que falaba de tú a tú co Papa de Roma e co abade de Cluny, que non estaba ao alcance de calquera. En cambio, vemos a Castelao e volve a Viceto sin dicilo. Xelmírez, un desastre, provocou a escisión da Galicia do Sul, provocou a formación do rei de Portugal, bloqueou as nosas posibilidades, se foran nosas, que non eran. Pero como isto de falar cos posesivos en historia é moi frecuente. A nosa lingua, a nosa historia, a nosa patria, tudo é noso. Eu rexeito falar de forma posesiva. Pero, en fin, eso a veces incluso se pode escapar. Entonces, Castelao sostén o contrario. Aí temos un exemplo de como dubidamos. É un exemplo de como pode ser bloqueante ou pode ser axudante, ou pode favorecer, pode bloquear. Uns pensan que bloquea, outros pensan que non bloquea ou que axuda. Como podemos decirlo hoxe, como podemos pensar hoxe? Por exemplo, Xelmírez. Bueno, eso pasa moitas veces en historia. Xelmírez acertou a corto plazo e errou a longo plazo. Pero eso pasa sempre, ou casi sempre. É dicir, no século XII, 1102, 1105, 1120, Santiago de Compostela era xa unha cidade europea, reciente pero cidade europea, un santuario, cun apóstolo ali. Portugal non era nada, ou casi nada. Comparen vostedes Catedral de Santiago, Catedral de Braga. Bueno, xa ximos a Guimarães, onde hai un castelo que foi feito por Salazar, ou reconstruído, quero dicir, por na época de Salazar, pois xa, é dicir, que a comparación é bastante difícil. Por tanto, qual era a alternativa? Alianza con Toledo, Cluny, Roma, París, por tanto, alianza coa cultura, na grande cultura europea, ou camiñar cara ao sul? Aí está a discusión, aí está o debate, aí está. En historia, ninguén acerta 1000 anos. Por fortuna, incluso 100 anos, por fortuna. Pero é un motivo, eu creo que isto nos permite, creo que, debatir un pouco sobre isto. É dicir que, por unha parte está o problema de como se forma unha identidade, se a través dun mandato originario ou a través dunha loita constante. É dicir, que no fondo está o que se sigue facendo nos estudios de nacionalismo na actualidade. É dicir, somos primordialistas ou somos modernistas.
somos herdeiros dunha tradición que é inamovible e que nós só temos que transmitir a outros, ou somos constructores dunhas ideas e dunhos proxectos que outros cambiarán de outra forma. E, por outra parte, están as contingencias, que son, Portugal, para o caso de Galicia, eu creo que é esencial. E, por tanto, teña máis ensaios sobre Portugal, pero fican, que sei, non sei se por outra publicación, porque isto creo que lle hai que dar moitas voltas. Bueno, 2 puntos máis, e depois xa deixo de falar, porque senón, non xéstome que non tiña que falar casi nada. Xa levo 15 minutos. Estamos para escoitarte. Sí. Bueno, que había que iba a haber preguntas. Bueno, a donde nos leva todo isto de Xelmírez e todo? Lévanos a un asunto esencial na historia de Galicia, que forma e deforma, que é o poder da Igrexa. O poder da Igrexa non está admitido en Galicia dunha forma moi vulgar, ao estilo do anticlerical, non? Que malos son os curas, ou que malos son os frades, ou todas esas cousas, que a idea da época do liberalismo, que, en fin, que pode ser viable, pero que eso non significa analizar correctamente todo isto. A Igrexa, no caso de Galicia, foi realmente a institución que ordenou a sociedade galega, o seu territorio, as súas institucións menores, non só de estar sobre o territorio, sino tamén de colonizar ese territorio, e sobrepúxose sistemáticamente, con algunhas dificultades en algunhas épocas históricas, a outro tipo de nobreza, por exemplo, a nobreza laica, ou outro tipo de patriciado, por exemplo, urbano. Das grandes cidades de Galicia, que tamén están no libro, a maior parte delas son de señorío episcopal. Por tanto, a cabeza política é Santiago, de Pontevedra, de Ourense, de Lugo, de Mondoñedo, é o bispo. Só se libra Coruña, por un raro azar, e eventualmente, unhas veces, Ferrol. Por tanto, políticamente, a Igrexa, a través dos mitras, a través dos mosteiros, a través de toda a colonización do territorio, quen fixo as aldeas medievais. Na zona de Chantada, Sabiñao, Taboada, Carballedo, etc., hai 100 igrexas románicas. 100, o sea, na Ribeira Sacra hai 100 igrexas románicas. É que hai igrexas para dar con azoca. Entón, como é posible? Non son as casetiñas que fixeron ali de forma efímera para reunirse a comunidade, senón que son igrexas que teñen vontade de permanecer, que están en pedra. Teñen unha fachada, teñen unha espadaña, algunhas, claro, refeitas despois na época barroca. Por tanto, a Igrexa foi esencial no control, organización e uso do territorio. E a Igrexa, naturalmente, explica que aquí non houbera unha dinastía propia. E explica tamén o de Portugal. Iso non quer dizer que en Portugal non haxa a Igrexa, nin que haxa un patriarca e obispos. Sí, tamén nos hai en Italia. Incluso o Papa. Pero en Italia, poñamos por caso, por unha confrontación máis fácil, en Italia as cidades tiñan poder propio. As cidades eran capaces mesmo de ordenar hasta casi 50 kilómetros á redonda o propio espacio. Santiago tiña só 12 kilómetros de xiro en todo, kilómetros cuadrados, non de kilómetros lineais. É dicir, que o que era a cidade, no caso de Santiago, era a cidade eclesiástica. A súa capacidade era moi limitada. Por tanto, si se pode decir de algún modo, creo que a Igrexa non só mantivo, creo, Galicia, senón que a mantivo ata o século XIX, dunha forma sistemática. E evitou, en certo modo, outro tipo de figuras ou de creación de instancias políticas. Claro, non o fixo violentamente, fixo con consenso. O sea, sendo capaz de crear un universo cultural que foi admitido pola poboación, incluso admitido e admitido como propio. ¿Cuál? A esa ósmose entre a Igrexa e a propia sociedade rural galega que chega até os nosos días, prácticamente. Pero claro, cando a Inquisición, que é un dos grandes efectos da
da época poshumanista e que, en fin, despois da contrarreforma, que, en fin, goberna as conciencias e as mentes en moitos lugares, ou trata de gobernalos, en Galicia non é capaz de gobernar. Non saben que facer. Chegan aquí e dicen, bueno, a ver, bueno, parece que hai aquí, sí, alguna superstición, parece que hai aquí algunhas prácticas que non son moi recomendables. A veces un está pensando, dice, este casi está me dicindo mesmo que Martiño de Dumio, ou Martiño de Braga. Cando chegou aquí no século VI a Braga, dixo, pero aquí todos festas aos deuses paganos. Non hai ningún recoñecemento do que é o cristianismo. Que podemos fazer aquí? É o que se pregunta da Martiño de Braga no ano 560, 65, 70. Non quero decir que non pasará nada. Quero decir que o poder da Igrexa é extraordinario. Por tanto, algo ronda sempre isto, non? Bueno, al final, acabo de momento. Acabo con outra idea que me ronda tamén moito, que está bastante neso, bastante presente, que é a idea de ver Galicia non como 4 provincias, sino como unha realidade bastante global. Polo menos euroamericana. Galicia está máis aberto ao mundo do que normalmente que pensamos e sobre todo se nos dice respecto do pensamento oficial. Isto é un ídola da tribu, que diríamos con Bacon, con Roger Bacon, non con Touciño, que é unha ídola da tribu que temos que revisar, porque realmente a presencia de galegos e de comunidades galegas fora de Galicia é extremamente importante. Pero, outra vez aquí, unha originalidade. Porque emigra moita xente. Pero que emigren como os galegos non hai tanta. Emigran sin esquecer. Sin esquecer de onde veñen. Sin romper co lugar onde veñen. Algúns rompen, naturalmente. Ou a mitad deles rompen. Para outros que non. E iso crea unha especie de solidaridade que chega ata os nosos días. E aquí, cando hai que facer os símbolos da patria, os afectos da patria, que nos construye, que nos legitima, que nos sufraga? Os emigrantes. Non os señoritos que viven na rúa X, iba a decir tabernas, pero non, panaderas ou que sexa, ou na rúa Nova de Santiago. Eso non pagan casi nada. Pagan os que están en Sao Paulo, en Río de Janeiro, ou en Buenos Aires, ou en La Habana. E por qué? Porque teñen que pagar eles, se foron expulsados desta terra. Aí está esa solidaridade que non somos incapaces de recoñecer. Xa non digo de restaurar, e non falo de débedas, porque a palabra débeda é moi enganosa, non? Pero, polo menos, a emigración foi un fenómeno, non só a emigración, pero este feito que conectou Galicia co resto do mundo e que fixo, polo menos, euroamericana. E que retornou a Galicia moitos dos seus esforzos, riquezas, despois tamén co exilio, pero xa antes coa emigración. Por tanto, Galicia é o resultado de tentativas diversas, de ir para diante e para atrás, que é o que nos queda, sobre todo, esa propia base antropolóxica e cultural. E iso creo que non é só andar con un sacho, é ver como é familia, como son as herdanzas, como é a relación coa paisaxe, co territorio, como é a forma de ver o mundo. Iso é o que realmente fai de nós unha nación. O outro, transformar eso nunha vontade política, é outro problema. Eu non nego que poda haber eso, ni moito menos. Pero, entón máis, sin base cultural non hai política. Pero sin política a base cultural pode perecer. En todo proceso nacional non se pode decir todo é vontade, non. Ten que haber un sustrato territorial, comunitario, religioso, etcétera, que amalgama e que dá un pegamento a esa xente. Porque a xente está xunta nunha mesma cousa.
Por iso falo moitas veces do que é unha comunidade imaginada, que é un grande invento, creo, un grande achádego do Benedict Anderson. No sentido que a xente se sente membro dunha comunidade en cuanto que se imagina que é igual que o outro, non que o conoza. Ninguén dos que aquí presentes conoce a todos os galegos, e xa non diga a todos os españois, ou todos os europeos. Pero como un francés, un italiano, un español, un galego, un portugués, se pode sentir portugués, ou español, ou italiano, ou galego? Porque imagina que é como aqueles outros. E imagina que, a través de relatos comuns, experiencias comuns, fracasos comuns, símbolos comuns. Por eso a bandeira, un himno, teñen esa función. A bandeira non resolve nada. Só resolve a relación que tú tiñas coa bandeira. O himno, o que sexa, un monumento. De todo isto se fala neste libro e de máis cousas e deixo a cousa aquí. Sí, bueno, son moitas cousas que nos suscitas e xa tocaches moitas das liñas claves do teu mundo e da realidade galega, entón eu non sabería moito por onde seguir, pero aproveitando isto, de alguma maneira ti falas de Galicia como unha cultura nación, é dicir, o que parece subxacer detrás das túas ideas non son este libro, é algo así como o seguinte, é dicir, Galicia sería unha comunidade que ten unha identidade máis ou menos asentada, firme, sólida en algúns aspectos como estes e outros que se podría dicir, pero é unha comunidade que non logrou traducir históricamente iso a, digamos, a unha nación política, non? Era plantexarte un pouco unha certa amplificación desta reflexión. E un pouco, quizáis tamén ampliando eses aspectos nos que ti consideras que este país ten uns sinais, ou como se lle queira chamar, desa identidade máis ou menos evidente, máis ou menos fluida e nevoenta, pero que de alguna maneira están aí e que moitas veces non é doado detectalos ou formulalos e que tampouco está ben dalos como as tábuas da lei. Obviamente, iso xa sería entrar en terreos. Sería un pouco plantexar esta cuestión. Esta é a cuestión, claro. Non é esta cuestión, esta é a cuestión. Bueno, os sinais é unha palabra un pouco, non sei se aconsellable. Non porque digas ti, eu tamén non teño como... Porque sinais é como algo que te marca, se tes así unhas bandeirinhas e vas polo mar e tes así, se o pabellón de tal barco leva esta bandeira e dices, este é calco. Aproveitando isto, linda hai pouco o descubrí, que eu xa o sabía, pero non sabía que non dixera, un artigo dun escritor portugués chamado Raúl Brandão, que escribeu nun xornal nos anos 15, por aí, unha anécdota na que se encontra o rei de Portugal, aparentemente don Luís, que iba navegando no mar xa cercano ao norte, e se encontrou con un barco de pesca, no que había uns cuantos pescadores, e se acercaron e preguntoulles, e vocês son portugueses? E o capitán do barco dixo, non señor, somos poveiros, o sea, somos da pobo do Barcín, portugueses non. Entón, pasar de ser poveiro a ser portugués, igual que pasar de ser de Chantada a ser galego, é un proceso que, en fin, que é cultural e político. Agora, indo xa ao punto teu inicial, é verdade que digamos, a tradición cultural galega maniféstase moi precozmente e dunha forma, creo que moi eficaz. Por exemplo, o priscilianismo, e o seu arraigo, ten algunhas manifestacións que son sorprendentes, non só nas prácticas ascéticas e rigoristas e, en fin, no que é a concepción puramente religiosa, sino que, por exemplo, nesa famosa frase de Baquiario, cando foi durante os xuíces que estaba acusado de ser priscilianista e que tiña, por tanto, que abxurar dos seus principios, el dixo, non, é que os xuíces me están xulgando non polo que eu penso, sino pola rexión de onde veño. Ainda non descubriu o nacionalismo actual esa frase.
pola rexión de onde veño. O que me fai sospeitoso é a rexión. Por tanto, algo ten esta rexión, esta bruma, o que fora. Sí, a potencia cultural de Galicia é moi forte desde época prerromana, romana, e vaise, digamos que, consolidando progresivamente. Por tanto, isto que explica tamén que chegase até o século XX sin institucións propias. Como é posible que unha lingua na que lle estou falando viva sin institucións? Xa non digo sin coerción, pero sin amparo. Que todo o mundo sabe que é unha lingua. E dicenche, dunha forma provocativa, é un dialecto con un exército. Onde está o exército galego? Non está. No Medulio. No Medulio, que non sabemos onde está. Entonces, como se conseguiu manter? Pois manter por esa cohesión social, por esa forza da comunidade. Unha forza da comunidade que era en parte impenetrable a todas, que se aceptaba ser gobernada, pero non estaba a ser destruída. E aí eu creo que está a base da nación cultural. Quanto durará, non o sabemos. Probablemente eu xa non vou ver a súa destrucción. O mellor os meus fillos ou netos poden haber. Xa pasamos bastantes estilas, xa atravesamos Estila e Caridis varias veces, non? Principio do século XX, a Guerra Civil, e logo a desaparición da sociedade tradicional, a non sei que non sei quanto, máis ou menos sobrevive. O cual revela que aquí hai un fondo moi importante, que é un fondo entre digamos, como decirlo, solidaridade telúrica, forza da Igrexa, pero unha Igrexa que practica aquilo que o abade de Vilanova de Lorenzá chamaba o rei Charlo, que eu a veces yo aconsello a algúns dirixentes mesmo actuais. O abade de Lorenzá tiña digamos que practicaba unha especie de festa por día de Reises, todos os anos, por a festa de Reises, na que os vasallos debían regalarlle un paxaro especial que era unha especie de papo roibo, o que lle chamaban Rei Charlo. Ele recolleu o paxaro e colleu na man e decía: se eu apreto, este paxaro morre, e se o abro a man, este paxaro fuxe. Todos vos nin apretar nin abrir. Así é como trata o abade os seus vasallos. Por tanto, a Igrexa tuvo un comportamento, en certo modo, deste estilo. Apretou, pero non cerrou, non afogou. E isto creou, creo que, unha solidaridade entre, en fin, unha comunidade rural ou campesina moi sólida e as súas propias institucións e persoas dirixentes. Porque unha parte desa comunidade, ou gran parte desa comunidade, conseguiu establecerse e ter privilexios moi superiores aos que tiñan casi todos os campesinos europeos. Porque a veces temos esa idea un pouco peregrina, que aquí, pobriños, hai uns campesinos pobres. Sí, pobres. Pobres que desde o século XIII tiñan contratos forais. Por tanto, direitos sobre a terra. E se vas a Alemanha, a Italia, a Francia, non hai desas cousas. Ou non hai na intensidade con que había aquí. Por tanto, hai grandes pactos sociais aquí, que é o que desconocemos constantemente. Por tanto, esa cultura é formada dunha forma concertada, en certo modo. E tuvo, na época medieval, pois unha grande eclosión, un grande brillantez, porque non é só o Porto e a Gloria, son os cancioneiros, son as cánticas de amor, as cánticas de maldicer, de escarne e maldicer. Todo iso non nace porque sí, nace porque hai un humus cultural que é capaz de acoller. E un trovador non é un señor que aparece aparece de paracaidista. Un trovador é creado aquí mismo. Cando, a mellor me estedo un pouco neso, pero claro, cando
analizo que é Martiño de Dumio, do Martiño de Braga. Cando descubro, despois de moitas investigacións, que dice, este naceu na Panonia, este é un monxe panoni, tal, foi a Constantinopla, os de Constantinopla, o Bizancio, dixeron, oi, Martiño, como non vas alá as partes ulteriores da Península Ibérica, eles creas un pouco de problemas aos visigodos que se están portando mal conosco. Que os bizantinos estaban mesmo no parte oriental da península. É unha explicación, bueno, é como ir de cortina rasgada, pasar ao outro lado do muro. Pero descubres que Martiño non fixo eso, que Martiño se formou aquí, en Braga, que leu latín e grego en Braga, que aprendeu a ler, quero dicir. Por tanto, non viña de Constantinopla. Hai que replantear todo eso. Eso estou séculos esto. Entón, o de Nación Cultura, eu creo que é un resultado de séculos e séculos de, para decirlo con palabras de Otero Pedraio, de relacións agardadas. El dicía, un tecido, a sociedade rural é un tecido de relacións agardadas. Todo o mundo sabe que é o que ten que facer. Eu estou naquele sitio, este está no outro. Eu vou á misa, vou á igrexa, poñome neste lado, este ponse neste outro, este ten un estatus aquí, un estatus lá, é recoñecido uns aos outros. E iso supón unha grande complexidade. Que iso non se fai, iso solo se fai en China. Porque son séculos de imperio, milenios de imperio. Aquí non houve eso, pero en fin. Por tanto, todo isto é o que chega á época de formación das nacións no mundo contemporáneo. E como isto non se traslada a digamos, a un proxecto político que poida herdar e transformar esa tradición cultural, pois é un problema social, non? É un problema de debilidade das súas elites, é de falta dun proxecto político propio, é de falta desde a época medieval, de corpos de representación. Hai unha presentación que fixe deste libro en Santiago, estaba comigo Ramón Maiz, suscitouse esta discusión. Ten razón Murguía cando dice que as xuntas do Reino de Galicia non son representativas, ou si ten razón, ou é verdade que eran representativas. Porque Murguía máis ben pensa que as xuntas e a Audiencia de Galicia eran unha especie de gromo dunha futura nación política. Pero se tú vas a ver o que eran esas institucións, non tiña nada dentro, non tiña ninguna capacidade de influir sobre o territorio. Solo obedecían o mandato do monarca. Levas militares, impostos, algunhas, incluso para logar o voto en Cortes, pasaron 100 anos e tuveron que pagar. E máis acudir á axuda do conde de Lemos, do conde de Gondomar e de outros nobles na corte. Entón, a falta de tradicións de cortes ou de institucións tipo as diputacións forais ou tipo unha Generalitat ou un parlamento, iso non garantía todo, pero podía facilitar. Non garantía todo, porque tamén había parlamento en Borgoña, había parlamento en Bretaña, pero a ventisca da Revolución levou todo por diante. Entón, a transformación de toda esta forza cultural nun proxecto político é un proceso que exixe movilización social. Non exixe só que hacen os historiadores, os arqueólogos, os poetas que digan, que importante é isto, que grande esta nación. Moi ben, iso é importante, pero non chega. Ten que haber uns líderes que transformen eso en movilización social. E isto, claro, cando lees que Murguía estaba moi contento do que fixera o regionalismo. Por qué? Dice, fixo máis o regionalismo en 3 meses que tudo o que levaba feito antes. E por que fixera? Porque se mobilizou pola defensa da capitanía na cidade da Coruña. Taites. Moi ben. Bueno, iba a cambiar un pouco o rumbo, iba a preguntar, a vindeira semana va a estar aquí neste ciclo un autor que escribiu un ensaio que se titula A España vacía. Sí. E eu, facendo esa traslación dese libro que fala, pois, de como os povos se van despoblando, como se va centralizando todo, quería preguntarlle un pouco para a situación
da Galicia rural, hoxe en día, que este fenómeno tamén estamos vivindo nós aquí en Galicia. Sí, bueno, esa é outra cousa, pero sí. Tamén se pode decir que hai unha Galicia baleira, ou a punto de estar baleira, quizá non coa intensidade que dice Sergio del Molino respecto a algunhas zonas de Castelo de Aragón, porque o asunto desto da España interior, España periférico xa ven desde moitos séculos debatíndose, non? Probablemente porque cometeu España un error histórico fundamental que foi colocar a capital nun lugar imposible. De moi bo clima e moi boa auga, pero no fondo imposible, como é Madrid. Se que o erro é Madrid, o erro non é o resto. Pero eso xa non ten arreglo. Entonces, España vacía, sí, é verdade. O que eso xa, desde a época de Felipe II, cando xa se discutía o problema xa nas relacións topográficas, da época de Felipe II xa se falaba de que Castela era como unha especie de Indias de Europa. Xa estaba padecendo esa situación, que despois no século XVIII se aumentou moito máis, e toda a tendencia, en fin, na época contemporánea foi a incrementar a periferia frente ao centro. Salvo Madrid, e algúns outras pequenas aglomeracións urbanas, Valladolid, Zaragoza, en fin. En o caso de Galicia, esta situación tamén obedece un pouco a eso. Entonces, un é se hai un abandono, o sea, un desplazamento de peso demográfico desde o interior á costa, e outra é se hai abandono de todo o que ali hai, que son cousas distintas. Pode haber desplazamento demográfico, pero non necesariamente tiña que haber abandono total. Eu creo que aquí o que pasa en Galicia, que é moi grave, e isto sí que nos vai costar máis un disgusto, é justamente esta idea de que non só hai un declive, un debalo demográfico, sino que hai unha incapacidade de sustituir o modelo tradicional de ocupación do espacio por outro distinto. Isto, o sea, o que non podemos pensar é que agora haxa xente que vai ao campo e que cultive os terras e os montes como cultivamos a vos. Inviable. Non recomendable. Había que incluso combatilo. Agora, todo ese espacio que está abandonado ten outras funcións. Tamén produce CO2. Tamén produce estabilidade bioclimática. Tamén produce lecer para quen pode ir. É dicir, que nos pasa? Penso, nos pasa que estamos sometidos á lógica productivista en exceso, o cual para os 6.000 actualmente propietarios, 6.000 titulares de granxas de Galicia, cando había 300.000 labranzas, agora habrá por 6 ou 8.000 como máximo. Non lles podemos cargar sobre eles que produzan leite, carne, e encima cuiden todo aquele espacio. Temos que ter outra alternativa. Pero eso que políticamente non sai adiante. Entón, eso creo que é un dos grandes, digamos, puntos oscuros, non baleiros, oscuros da nosa propia política pública. De todos os partidos, claro, máis dos que están nos gobernos, non? E tamén da propia sociedade, que está constantemente pensando que isto é unha tristura, isto todo se vai, todo abandono. Pero que tristura? A tristura non modifica a historia. Que non modifica a fortaleza, a decisión, a vontade de cambiar. Coa tristura o que faz é aumentar. Temos unha tendencia en xeral a imaginar un país moi bonito, pero que ninguén quere levar á práctica aquilo que imagina. Habría que facer isto. Hai unha cantidad en Galicia de hai que hacer isto. Impresionante. Por que non faz isto? Por que non faz aquilo? Por que non editas aquelas obras de Pondal? Por que non faz unha carretera aquí? Por que non? Oiga, e usted que fai? Home, eu non teño que facer nada. Pois entón se cala. Claro. E por que non? Por que goberna tal? Por que non concellos tal? Por que na xunta non sei que? E tú que fixeche o día das votacións? Eu non fun votar. Bueno, e que queres que che? Bueno, entonces, Galicia abandonada, sí, desgraciadamente. Galicia perdida, non está necesariamente. Pero hai que cambiar o modelo. O que era unha ocupación extensiva e armónica do territorio, no que todo estaba integrado.
espacios cultivados, non cultivados, gandería extensiva, non extensiva e intensiva, humanización dese propio territorio. Ahora, claro, choramos. É que se está perdendo a toponimia. Pois claro, eso é un resultado colateral deste proceso. Se unha sociedade é capaz de saber os nomes de todas as fontes, os montes, os valados, etc., é porque o ten humanizado. Se o abandona, eso esquecese e morre. Entón, o que temos que facer é teríamos, eu xa non vou agora a caer no mismo que teríamos que dar solucións alternativas. Pero as solucións alternativas significa que temos que mudar un pouco o diagnóstico. Porque hai un diagnóstico un pouco urbanita. E isto que nos dificulta actuar. Sí, ademais haberá que, como fixo Xosé Posada, no? Que as castañas galegas que se vendían por kilo, ou as mazás facer marrón glacé, que o valor engarido é impresionante, ou como está sacando a sidra Maeloc, moi ben, pois Estrella de Galicia. É dicir, aí por aí pode haber moito mundo, non? No valor engadido. Pero eu pasaría agora a outro espacio baleiro que a mellor non o é tanto, que é o mar. É dicir, ti admiras moito a Pedrallo, eu estaba me acordando sempre, me acordo daquilo que eu creo que define toda a situación de Galicia, excéntrica, periférica, atlántica, chamo a Atlántico, dicir, goberna os procesos e as formas, que xa está casi todo, non? Entón, Galicia realmente estivo moi mal comunicada polo interior, no sentido que, bueno, eran as vías de comunicación difíciles, pero por mar moitas veces estivo moi ben comunicada, moi rápido, de antigüidade, por aquí pasaron moitas culturas e moitos povos, houve moitos intercambios comerciais, houve diversas vicisitudes ao longo da historia, as guerras ao mellor imperiais do Estado español perxudicáronos en momentos, entón, por aí marcharon os inmigrantes en riadas increíbles e retornaron. Entón era plantexar esta cuestión, ¿no? Este horizonte atlántico, esta ubicación, e o mar nesa liña de configuración do que é a cosmovisión, do que podemos entender como Galicia. Sí, bueno, eu creo que hai máis agro que mar, en xeral, pero o mar non está ausente, pero o mar non se escolle, o mar tócache, non? E, por tanto, non é o mesmo un mar con mareas, digamos, suaves e con facilidade de ser gobernado nos seus ventos, etc., que o Océano Atlántico. De todas formas, aí tamén hai un punto político, o punto político institucional. Ese mar é máis bravo ainda en Portugal. E en Portugal, en cambio, o mar é moito máis importante do que en Galicia ou do que en España. E o mar foi a base do Imperio Portugués dunha forma ben clara porque foron capaces de gobernar. Primeiro, de saber como navegar, resulta saber como axudas a natureza, como consigues que a natureza te axude a ti, que é gobernando os ventos. E, por tanto, non é imposible gobernar o mar. Agora, no caso de Galicia, o mar até os séculos XI-XII, pois era un mar solo o de incursións, digamos, de agresións externas, o era un mar tenebroso, era un mar que, salvo algúns atos aillados, non se explotaba como tal. Desde esa época, o mar foi fundamental. Todo o urbanismo galego, en grande parte, está na orla marítima. As cidades medievais, onde se situaban os franciscanos, os dominicos, foi nas vilas do mar, aí no interior, pero desde Bayona até Viveiro están aí. E o mar comunicou Galicia co Mediterráneo, comunicou Galicia con Flandes, coa Rochela, con Bretaña e incluso co Báltico. Entonces, Galicia non está tan alonxada do mar como parece, non? De feito, en fin, no libro hai unha especie de monografía sobre Pontevedra que basicamente é filla do mar. Non é por acaso que hasta o almirante do mar, Gómez Chariño, fora pontevedrés, ainda que non morto ali. Entón, eu creo que o mar o que sucede é que o mar non foi capaz de introducirse na construción do imaginario cultural galego, do mesma forma que foi a terra. En boa medida, porque toda a revolución conservadora contemporánea se basou sobre a terra, porque se supón que sobre a terra, da terra veñen os principios inamovibles da identidade.
Pero eso sucedía aquí, eso dice Heidegger, non o dice solo Otero Pedrallo. É dicir, eso forma parte dunha tradición cultural moi forte. En Francia mesmo, unha Francia revolucionaria, cal é o principio básico do pensamento determinista francés? A terra e os mortos. É dicir, eu digo de repente aos meus colegas da facultade que non se decatan deso. Nós estamos nunha facultade con un nome barresiano. Xeografía e historia. Terra e mortos. Espacio e historia. Eso é o que marca en gran parte do pensamento nacionalista francés. E non o mar. En cambio, en Bretaña é moi importante o mar. Importantísimo. Máis importante, quizá, máis accesible que en Galicia. Pero, de todas formas, non creo que o mar estexa á marxe da historia de Galicia, porque, especialmente na época moderna e contemporánea, a cidade de Vigo é impensable sin o mar. E Coruña cos Correos América. A cidade de Coruña é outra cousa, porque sería impensable sen a monarquía. A cidade de Ferrol sería impensable sen a monarquía, pero co Arsenal. Porque o Arsenal é unha decisión da monarquía, é de Patiño, é dos enxeñeiros que aquí viñeron. E foi fantástico que aí fixeron. Convertiron a aldea de pescadores nunha cidade de referencia mundial. Entón, o mar realmente non está fora de Galicia, pero hai unha relación ambigua co mar, non? Culturalmente é menos poderoso do que foi económicamente, penso eu. Que culturalmente o peso da terra foi grande. Bueno, sobre todo, eu fago un ensaio que fixen sobre Adrián Solovio, o romance alrededor de sí, fago ao final permíteme que me autocite, non? Fago ao final un xogo entre o proxecto Solovio, o seu modelo Solovio e o modelo Dumbría. Dumbría é o protagonista dunha outra romance de Otero Pedrallo que se chama De Valar, que é escrito 5 ou 6 anos despois do primeiro. Pero o protagonista de Alrededor de sí é un señor que nace na aldea, que ten un pazo, que nace no interior, que está preocupado por saber quen é, e viaxe por medio de Europa para saber quen é, ata que descubre que, en fin, o mellor é que volva. En cambio, en De Valar, os protagonistas é Martiño de Umbría, entre outros. E Martiño de Umbría naceu na costa. E os amigos dele son de vilas mariñeiras. Parece que está pensando nos membros dos seminarios todos galegos. E que xa teñen mozas coas que se relacionan de unha forma un pouco máis, entre aspas, liberal do que facía Solovio, que era máis antiga. E xa fora a Europa. E xa sabía quen era. E, por tanto, a reflexión é: non me importa tanto saber quen son, sino me importa saber para que son útil. E aí está. Portanto, o mar permite pensar para que eres útil tamén. Bueno. Dumbría. Tedes algunha pregunta? Queredes comentar algún aspecto? Sí. En alto, por favor, para que se escoite. Estás en Coruña, esa relación Coruña-Coruña galegos, como ves ti este tema? Desde o punto de vista dentro da historia de Galicia sempre aparece Coruña como un pouco ao marxe tamén da Idade Media, porque é a cidade do rei, a cidade de Reguengo, fronte á igrexa, fronte aos nobles. Despois continúa na Idade Moderna tamén con esa cidade do rei fronte, despois o liberalismo, ese tipo de tópicos que nós temos asumidos aquí. Como encarta isto con Galicia, e como ese choque tamén que se dá entre a pasión que ten o Coruño do resto do... Sí, bueno, sí, son consciente de eso. Creo que Coruña, no fondo, é a única en Galicia, é a única cidade digna de tal nome. Non pola dimensión, que é outra cousa, senón pola cultura urbana, que foi capaz, desde a época moderna, de crear institucións propias, digamos, o consulado, de crear xeracións de comerciantes e de armadores e de xente que estaba empregada no comercio, que tiña un proxecto propio,
tiña algunhas institucións que eran moi importantes, de que xa dixen antes que isto nin audiencia, e moito menos a Xunta do Reino, eran verdadeiramente corpos representativos, pero, en fin, aquí estaban. E logo que encontrou unha marca extraordinaria no liberalismo, porque o liberalismo equiparou a Cádiz e Barcelona. E agora que vai dentro de 3 anos, se vai a, espero que conmemorar, espero, non moito, porque agora non estamos para épocas liberais, o gran pronunciamento que lle obligou a Fernando VII a decir marchemos francamente yo el primero por la senda constitucional, é dicir, o pronunciamento de 1820 con Acevedo, Quiroga e outros que aquí estaban na Coruña e que torceron, digamos, a historia de España para que Riego triunfase tamén. Eso foi unha marca que, de algún modo, define a Coruña. Agora, desa marca non se pode vivir. Viveu moito tempo transformando eso en republicanismo. E o republicanismo, no fondo, e hai que esconder, non hai que esquecer, os partidos políticos que naceron chamábanse autónomo, non autonómicos, autónomo. Por tanto, hasta a ponte pasaxe. Despois, adiós moi buenas. Isto significa que ten conciencia de que cultura propia, institucións tamén que responden a eso, pero a marca esencial que non foi capaz de establecer un diálogo co resto de Galicia. Porque ou ben si sola e camiña por súa conta, que pasou moitas veces, ou ben quere transformar o resto de Galicia a súa imaxe. Mutatis mutandis, algo como o proxecto catalán desde a época da Reneixença. Que podemos facer con estos castellanos atrasados e feudais, ou semifeudais? Dalles un pouco de aire europeo. Pero claro, eso chega a un punto en que fai clac. E no caso de Coruña non é tan grave, non? Que non hai procés aquí. Pero tamén ten un pouco deso, non? Que Coruña ten unha dinámica propia, pero que é distinta. É unha dinámica que é propia, pero sempre moi atenta á política española. Cousa que, por exemplo, Vigo é incapaz de facer. Non o fixo antes, direi casi non fai agora. Vigo é puramente corporatista, como cidade. Temos intereses, temos nós que defendelos, e temos que defendernos incluso para que non veñan a por nós. A estrategia de Coruña é un pouco distinta, e a de Santiago xa non che digo. Por tanto, non sei, é difícil decir que as cidades que actúan como personas. A cidade que hai 250.000 personas en Coruña. Cada un hai 250.000 ideas, obsesións, aspiracións, odios, amores, o que sei. O problema é como políticamente todo iso transformas nun proxecto. E dices, isto é o que vos queredes, ou isto é o que podemos facer, ou isto é onde queremos ir. Isto exixe un traballo. E Coruña tuvo líderes importantes. No século XIX, no século XX, líderes que a conduciron como cidade. Incluso o feito de ter un líder nacido aquí que expresa gran parte do que esta cidade era, como Santiago Casares Quiroga, que fose ministro e presidente do Consello de Ministros, que outra persona, aunque non naceu aquí, pero que traballaba aquí, que era secretario da Cámara de Comercio, da Federación de Propietarios, non sei, que era Pita Romero, foi mesmo ministro tamén na época conservadora, embaixador no Vaticano, da idea da forza que tiña esta cidade sendo ministros estando aquí, porque ser ministro en Madrid é fácil. Tu eres un galeguiño que estudias unha carreira, vas para Madrid, te metes nun bufete e tal, e sigues. Iso é fácil. Non hai galego que non chegue a ministro se non quere. O asunto é chegar a ministro sin estar ali, sin estar en Madrid. Claro. E Coruña foi capaz de ter eso, non? Bueno. Sí. Algunha pregunta máis?
Mira, senón eu, xa un pouco vista hora e demais, eu plantexaría dúas cousas. Supoño que unha primeiro e despois a outra. Entre os moitos eixes que ti traballas, hai dous que algo tocaches, pero que son relevantes no país. Un é a Inventio de Santiago, ese camiño que ven sendo unha autoestrada desde tempos, que tivo momentos históricos de subida e baixada e que agora, a mellor ata acaba morrendo de éxito, porque ademais mutou en certa maneira. Un sería ese, a Inventio, supón todo o camiño de Santiago, e o que nos podes tamén supoñer iso na actualidade, porque evidentemente é como din, unha plataforma moi importante a moitos niveis e internacional. E outro sería o tema da emigración, no que traballaches moito, Luis Xoane, esa personalidade que tanto nos fascina, interesouche tamén moito, e sería esa outra cuestión, a trascendencia de un país tan inmigrante como este, porque este foi un país sempre de éxito, aquelas dúas polas que dicía Celso Emilio de alguma maneira, unha pola na casa e outra pola no mar, no alén. Sí, bueno, realmente, casi sin querer, estás tocando os dous elementos que si tú tens que definirte, digamos, en Seattle ou en Shanghai. É dicir, que eres? De onde eres? Si dices que eres galego, incluso que eres español, pero se dices que eres dun lugar onde está un apóstolo, xa avanzamos un pouco. É o bastante. E se dices que ademais formas parte dun pobo que está en todo o mundo disperso e tal e cual, que é casi unha diáspora, ti dices, bueno, casi como os xudeus, pero sin que pase moito para non asimilarse. Entón xa está. Xa se sabe onde eres, que eres e que se pode esperar de ti. Entón, estos son os dous elementos, as dúas marcas. Se nós tuveramos unha vontade que non temos de establecer con rigor unha marca país, iso que se chama ahora marca país, que non se dá feito porque é imposible creala por decreto, estos dous son elementos esenciais. O feito dun lugar de peregrinación, un santuario e unhas cinzas dun apóstolo, non entremos agora neso, se son ou non son, quen vai saber. E o ser un pobo emigrante. Agora, visto desde dentro, o apóstolo resolveuse durante moito tempo como un fenómeno puramente religioso ou de advocación, de Santiago e todo eso, pero estaba acantonado no ámbito puramente eclesiástico. Quen controlaba isto, quen o regulaba, quen facía incluso as peregrinacións, eran as instancias eclesiásticas. E aquí, realmente non foi hasta o ano santo do 65 primeiro e logo do 93 segundo. Curiosamente, nos dous protagonizados por un señor que non era nada rupturista, como era Manuel Fraga Iribar, ¿no? Que no 65 se transformou nun evento turístico, naquelo del todos os que veñen a todo o turismo, os millóns de estranxeiros que viñen a España, pois tamén hai uns pouquiños que viñen a Santiago, e no 93 se transformou o que era un evento, digamos, cuasi local, nun fenómeno turístico e tamén de outro estilo, un pouco religioso e todo eso. É dicir, que só pode incardinarse nalgúnas das tendencias do turismo actual, que non busca nin religiosidade nin falta delas, é un certo espiritualismo. Por tanto, aquí hai un campo que ainda non está de todo traballado. E non sabemos moi ben qual vai ser o futuro. Eu, polo menos, non o sei. Sei que hai unha xente que está estudiando isto, como nos ven, que é o que dicen os peregrinos que veñen. A imaxe que levan de nós, que é bastante negativa en algúns puntos, ou que debía refinarse, que non está nada refinada. Se ustedes van algún día á Praza do Obradoiro e ven que tipo de avalorios venden naquela plaza, parece que está, a moitos, a miles de kilómetros, nun país africano, de nome que non podo nin dicir, non? Entonces, creo que aquí a Inventio pasou por, o sea, o feito xacobeo pasou por moitas fases. Tuvo fases altas e fases baixas. Desde a época de Cardenal Pallá foi consolidándose cada vez en máis altura. Pero, desde logo,
cando deixou de ser estrictamente un fenómeno eclesiástico e quasi catedralicio e comezou a ser outra cousa, foi nos anos 65 e nomeadamente nos anos 93. E o que será agora xa veremos o que dá de sí. Por tanto, hai un fenómeno turístico, hai un fenómeno espiritual, hai un fenómeno identitario, porque a fin de contas Santiago, en contra do que se podía esperar, é o día da ofrenda do rei da monarquía española ao señor Santiago e o día da patria galega. Por tanto, os dous nacionalismos máis extremos coinciden en Santiago. É unha capacidade que ten Santiago extraordinaria. Como pode ser representado, como se poden ver representados nel dous tipos de proxectos nacionais alternativos. Un na Quintana, digamos, outro dentro da igrexa. Bueno, aí está. Entonces, eso quere decir que Santiago ten moitas posibilidades. Pero Santiago como mito, ainda ten moitas posibilidades. Se morre de éxito ou non, non o sei, claro. Se ahora preguntamos a un brasileiro por que ven aquí, pois non será, supoño, porque leu a Paulo Coelho. Se ven un xaponés, porque lle recorda algún tipo de peregrinación que hai no Xapón. Se viñera un australiano, pois tamén non hai na zona de Nova Norcia, onde estuvo Rosendo Salvado. E os europeos, pois, forman parte del mesmo, non? E además agora a industria do camiño está extraordinariamente desenvolvida. Agora hai camiños en abundancia. Casi non hai lugar que non teña un camiño. Todo o mundo está pelexando por ser fin de etapa, como no ciclismo. E se é tal vila, por que non está outra tal? Por que non ven por aquí, por que non ven por acolá? Os debates dos alcaldes. Nese punto son divertidísimos. Claro que en Coruña, como xa aquí sodes punto de atraque... O camiño inglés é peligrosísimo porque deben ir sempre polo arcén, meus pobres, non? Iso é un tema a falar aquí na Coruña. Entón, o camiño de Santiago e o feito de Santiago é un desos puntos que ambivalentes que temos na historia de Galicia. Fixo e desfixo. É a expresión do poder da monarquía en Galicia e a expresión tamén da identidade galega. Porque decidiron así os xeración nos e os Trasmendados da Fala. Por que non continuaron con Pardo de Cela? Misterio. Podían continuar sendo a festa o día 17 de decembro de 1483, que foi cando a cabeza cando foi decapitado. Bueno, intentouse no exilio, fixeron moitas veces. En Buenos Aires houve festas do 17 de decembro moitos anos, e non callou. En fin, que Santiago dá pa moito. Santiago, mito, non Santiago cidade. E o da emigración, pois que queres que se diga, xa dixen algo antes, non me vou a repetir. Pero direi dúas cousas. Unha, que a emigración non é unha maldición. Primeira. E segunda, que na emigración non estamos sós. E que nos acompaña moita xente no mundo. E direi unha terceira, que emigra moi pouca xente. Se un vai facer as estadísticas a nivel mundial da xente que emigra, o que emigrou nos últimos 100 anos, en torno a un 3% da poboación mundial. O 3%. Entón, ás veces hai que preguntarse por que non emigraron máis outros, non? De modo que Galicia, primeiro, hai unha idea de emigración en xeral bastante negativa, que se impuxo a outro tipo de visións que podían ser, non direi optimistas, pero comprensiva ou analíticamente máis plural, máis fecunda. A maldición está nas viñetas de Castelao. Non é só en Galicia non se pide, emígrase, que é terrible, porque é que o pobo galego non sabe mobilizarse. Cando había centos e centos de sociedades agrarias traballando pola redención dos foros e outras cousas na Galicia daquele tempo, senón tamén, miña nai, eu non quería morrer alá, e ben enfermo, e fracasado. Que sou? Fracasados, claro. Tamén os mineiros galeses tamén morreron moitos nas minas de carbón en Gales. Pero a Revolución Industrial de Inglaterra, temos aquí luz eléctrica, porque alguén fixo antes un encoro e outras cousas, non? É dicir, que a historia está feita de esforzos extraordinarios e de algúns que fracasan, ou moitos que fracasan.
tamén os galegos fixeron o canal de Panamá. E agora que lle vamos a facer? Un tercio dos traballadores do canal de Panamá eran galegos. Ni ninguén sabe que eran galegos. Ou casi ninguén sabe que eran galegos. Entonces, emigración é unha marca que nos asimila a Irlanda, a Italia, a Centro Europa, a Grecia, etc. Que son modelos distintos. A emigración ten un peso enorme regional. Entón, cada rexión ten pautas propias, non? No caso da galega é bastante específica porque é unha rexión de pequena propiedade, de pequena labranza, que nos asimila moito ao norte de Portugal, que nos asimila moito a Bretaña, pero a Bretaña non é moi emigrante, ao Véneto e a algunhas rexións de Europa. Entonces, non estamos sós, nin é unha maldición, e senón que é unha forma bastante audaz de estar no mundo, bastante audaz, porque quen emigra é máis audaz que quen se queda. Ainda pasa agora, veñen ali no Consello, facemos a veces debates, se ven xente e dice, é que o meu fillo mandou 25 currículos e ninguén o colleu aquí en Galicia, ten que estar en Viena. E pregunto yo, e en Viena que pasou? Dice, colleron. Xa está. Aí está a explicación. Por que non o collen aquí? Esa é a pregunta que había que facer. Por que non o collen aquí? Entón é que non temos incentivos, que non temos oferta, que non hai unha mobilidade laboral, que non hai innovación tecnolóxica, ou que sexa. Esa é a pregunta que hai que responder. Non hai que mal que aquí non hai un goberno que me teña o meu niño aquí traballando. Pois non, xa hai bastantes traballando gracias ao goberno, que debió, ao mellor, un liberal diría que son excesivos. Bueno, creo que me estendo un pouco demais. Eu, xa así, casi para rematar, quería facer yo... Era un pouco continuando con ese tema, non? Como... Que deberíamos facer os galegos, non? Para construir un futuro. En lo que se incluba a nosa identidade tamén. Porque ti antes falabas, non? De que quizás nós non o vexamos, e os nosos filhos tampouco, pero se caben os netos, xa non vexan esa Galicia de identidade. Bueno, a primeira cousa é non ser defensivos. O sea, ser progresivos, mirar para diante. Si queremos que todo quede igual, seguro que non quedará. Si queremos que as leiras sigan como eran antes, seguro que non. Se queremos que a lingua e tal sexa como antes, seguro que non. Porque, bueno, e además nos últimos anos, coa aceleración histórica que estamos padecendo, pois ou nos incorporamos, ou nos adaptamos e nos incorporamos, ou non. Hai fórmulas que aquí funcionan estupendamente ben, pero non teñen que ver con a nosa propia identidade, polo menos directamente. Hai 30 ou 40 anos, Zara non existía. E hoxe é a primeira empresa mundial de confección, estando, pois, con creo que son 6.000 tiendas no mundo, 6.000. Pensar que eso nace aquí en Arteixo, na Coruña, eu creo que é un motivo de orgullo extraordinario. O que pasa é que mellor non encaixa co que nós pensamos que debería ser, ou co que podíamos esperar. Que si que dice eso, dice de outras empresas pesqueiras, ou do viño, ou de outras incluso empresas de confección. Claro, non temos petróleo, non temos carbón, non temos, en fin, un pouco, temos vento, e granito tamén, entendín. Para o granito, despois vai para China e volve. Teñen que fazer alá unhas lareiras, que curiosamente se as fan os chineses, ou os vietnamitas, ou o que sexa, e ven para aquí. Entonces, creo que algúns argumentos temos para poder ser optimistas. Pero que se a pregunta que queremos que podemos facer políticamente, pois eso a mí xa me desborda. Me desborda porque a política é arte do posible, dicías antigamente, pero tamén do imposible. E donde creo que moitas inercias nos van levando cada vez máis abaixo, non? Entonces, non sei. Creo que se é unha fortuna ter unha identidade, ter unha cultura propia, ser orgulloso desa cultura e ser consciente dela, pero que non é excluinte con outras. Hai unha frase do pai, podemos dicir, do euskera moderno, que foi Michelena,
un compañeiro de cárcere de Ramón Piñeiro nos anos 40, que cando se ve unha tesitura de ir po goberno vasco e dicir, que facemos co euskera e como lle damos unha solución a isto, dixo, non podemos quedar nun gueto, temos que buscar un lugar para o euskera no conxunto das linguas, no español, no francés, no inglés, e que sexa compatible con elas. Non digo compatible ortográficamente, que é un debate que aquí nos gusta, que é imposible, sino que sexa compatible desde o punto de vista da propia concepción do individuo. Solución, hoxe está nun 50-60% de falantes que o saben, cando partía dun 20-25%. Nós nos fixemos unhas grandes ilusións e agora gran parte dos que mesmo son profesores da materia dicen, estamos moi mal, isto está morrendo, nadie lle fai caso. Home, se é así, é unha profecía autocumplida. As profecías autocumplidas son peligrosísimas. Se tú dices, este neno vai caer, este non vai caer, este non vai caer, ao final cae. Cae. Xa, pero temos que reagir, que digamos portugués, temos que reaccionar frente a eso. E reaccionar con talento e con inteligencia, e con certa audacia, non? Eu veño, por exemplo, polo avellentamento da nosa sociedade. Un tema preocupante. E diz, a inmigración non é negativa, un país que necesita xente nova. Xa, pero é a forza puxante, non? Pero hai dúas cousas, unha estrategia determinada da poboación galega no ámbito familiar que vai conducindo a eso, é dicir, que hai como unha especie de resistencia a ter fillos por razóns desde dificultades económicas, de formación, de o que sexa, e hai outra razón moi importante, é que non importamos xente nova. En España, nos anos de 1990 e pico, hasta 2006, hasta a crise, entraron 5 millóns de personas de fora. Tantas como saíron de España desde 1840 a 1960, a América, por exemplo. ¿Cuántas vinieron a Galicia? Escasamente 90.000. Dos cuales a maioría son fillos de antigos emigrantes. É dicir, que non temos capacidade de atracción. Entón, o problema non está solo, que é un problema de avellentamento. Pero o avellentamento é unha idea un pouco estática da poboación. A poboación está constante... É dicir, agora dices, que temos que facer políticas natalistas, pero natalistas e que? Natalistas e para que? Onde vamos a colocar o presunto producto desas políticas de promoción do natalismo? Só parece, estamos no século XVIII, XIX, é unha fórmula moi antigua esa. O que temos que ver é como podemos atraer, e podemos atraer incorporando xente inmigrante, e a xente inmigrante estáse atraendo en gran parte de Europa. A maior parte dos países de Europa son receptores netos de inmigrantes. Francia, Alemania, en fin, Inglaterra, os Países Baixos, etc. Entonces, volvemos ao asunto de por que non teño un traballo aquí, e que temos que pensar por que non hai ese traballo. Isto nos pon ante unha parede. Eu xa sei, pero a mí non me pagaron para resolver ese problema, senón para decilo solo. Porque para resolvelo hai partidos políticos, sindicatos, institucións que se dedican a eso, gobernos, e eu non formo parte deso. Dirixo unha institución que de presuposto moi limitado e que ten sobre todo un poder da palabra e pouco máis. Eu quería facer unha pregunta así para rematar, porque en un foro que estamos educativo de moitos profesores que están educando alumnos que chegan á universidade onde vostede, profesor, ten unha larga experiencia. A universidade hoxe en día, o sistema educativo incluso, está adaptado aos novos tempos, ao que demanda, estábamos falando ahora de adaptarse, a realidade do que demanda a sociedade, ou estamos con modelos moi do século XIX? Bueno, vamos a ver, na forma externa hai modelos que son da época de Fray Luis de León. É dicir, unha aula
e unha mesa e un profesor e unha clase magistral, pois sí, son da época da universidade máis antiga, non? Noutros aspectos eu creo que sí que se transformou moito, non? Entón, desde o punto de vista, digamos, técnico, pois todos os alumnos teñen toman os apuntes nun papel como os vellos, senón xa nunha tablet ou nun ordenador, envían os traballos por correo electrónico ao profesor, fan consultas por correo electrónico, en fin, que hai unha serie de elementos, digamos, tecnolóxicos que están sendo utilizados. Outra cousa é o que le saben ou non saben, pero iso entra noutro aspecto do sistema educativo. Claro que os sistemas educativos sempre teñen defectos, non? Porque teñen unha solución perversa, unha situación perversa, que son xente que foi formada dun modo que debe logo formar a outros que necesitan outra formación. E esa contradición é casi insoluble, a non ser que houbera uns mecanismos de educación permanente e de reciclaxe, especialmente do profesorado, cosa que é en parte inviable. Isto leva que a educación este sempre un pouco posta en causa ou na picota. Creo que a veces injustamente, non? Non creo que agora sexamos, as novas formacións sexan máis ignorantes e teñan menos formación que hai 20, 30 ou 40 anos. Teñen outra formación. A mí o que máis me preocupa non é tanto eso, é para que como queremos formar as novas xeracións. Si para que dentro de 2 ou 3 anos teñan un posto de traballo ou si para o resto da súa vida. E resulta que a resposta que nos obliga, sobre todo, as institucións políticas e, sobre todo, as financeiras, etc. Non. Os alumnos teñen que sair xa plenamente formados da universidade, teñen que saber cacharrear, teñen que saber facer un balance se son de administración de empresas, teñen que saber andar, se son químicos ou bioquímicos, xa teñen que integrarse ao día seguinte nunha empresa, etc. Para meu ver, eso é un erro. É un erro moi grande. Porque agora resulta como se pensáramos que a nosa riqueza depende de terras. E agora a nosa riqueza, en que ten un plan de pensións? Pois, invertindo os fondos, pois eu que sei, nun fondo de inversión de Canadá e outro de Noruega e outro de non sei onde. Non naquela terra que ten ali ao lado. Entón, teríamos que pensar en formar un pouco mellor sobre destrezas básicas e non sobre habilidades inmediatas. Pero isto é difícil porque a educación tamén hai que medila. E os resultados, se non son medibles, logo non teñen nin financiación, nin son trasladables a outro ámbito, nin temos informes, se temos informes PISA porque sí, se non os temos porque non. Algo hai que medir. Agora, a posición do profesor é bastante complicada. E logo, a mí eu non teño queixa deso, pero logo hai outro problema, e é que o sistema educativo perdeu moito pé, porque deixou de ter un monopolio. É un monopolio que antes, primeiro tuvo a Igrexa, pois tuveron as escolas catedralicias, pois non sei que, os centros educativos, e chegamos hasta ahora. Pero, hoxe, a formación do individuo, sí, xa se fai socializándose en moitos outros medios, especialmente na rede, que non é controlable. E cuyos resultados non sabemos ainda cuáles son. Logo hai outros problemas de fórmulas pedagóxicas e de... En fin, que eso ten que ver coa sociedade na que estamos vivindo, que eso non ten moita solución. Hoxe, xa non admitimos ter héroes. Hoxe o que estamos buscando constantemente son as vítimas. Está cambiando todo. Se un neno é unha vítima, non é un héroe. Se fai ben, non é... É dicir que, por eso, a linguaxe políticamente correcta, todos estes problemas que están surgindo agora, teñen que ver con eso. Entón, que pode fazer a educación? Pois, non sei. A verdad que é difícil a súa posición, é difícil. A min, como profesor universitario, pois isto me afecta menos, porque, bueno, sempre estamos así un pouco á marxe neste punto. E, claro, desde que empecé a ser profesor, no ano longínquo ano 1976 até hoxe, xa pasaron 42 anos, pois moitas cousas cambiaron, pero, bueno, eu tamén cambiei, e agora penso unhas cousas que non pensaba. Espero que os alumnos tamén, non pensan o mesmo que pensan seus pais ou seus avós. Pero a educación, por norma,
tende a ser un pouco estar na picota. Porque, por ese decalaxe xeracional que ten, non? O profesor queixase que os alumnos veñen mal ensinados, é o que ven detrás ao mismo, etc., e así sucesivamente. Iso é unha pescadilla, en certo modo, que se morde a cola, non? Entón, eu sou máis optimista, sería máis optimista sobre a educación sempre que abandonáramos esta idea da superespecialización que temos que na universidade foi moi nefasta. Unha cousa é facer grandes físicos ou grandes matemáticos e outra cousa é formar xente para andar polo mundo. Entón non podemos, creo que houve un exceso de peso humboldtiano no diseño da universidade nos últimos 30 ou 40 anos, que só a investigación é importante, o ensino non importa, a docencia é menor, toda a carreira debe facerse en razón de investigación. Os profesores, se son bons é porque escriben un artículo ou dous ao ano nunha revista de impacto que teña ben evaluada non sei que non sei cuánto, e se non, clac, non pasan a ser contratados doutores. Entón, a realidade é esa. A xente toma decisións racionais, como se el mires, tomaba unha decisión racional. Se o máis importante é fazer un artigo para publicarlo en inglés nunha revista onde o director é profesor de Harvard, e mo admiten, estou salvado. E se dá unha clase menos boa cos alumnos, pois xa veremos. Entón, como invertir a situación? Pois é un debate sobre educación que faría falta distinguir entre aqueles que van por unha vía e aqueles que van por outra. Unha cousa que en España non se fixo e que está en moitos sistemas educativos, que é a diferencia entre o que son centros de formación e o que son centros de investigación, mesmo a propia carreira de investigador, as grandes escolas ou centros de investigación como especializadas. É dicir, porque a educación tamén ten un punto de xerarquía, que é a diferencia entre quen sabe e quen non sabe. E iso ou se admite ou non se admite. Si practicamos unha democracia enfermiza, resulta que é igual un obedel que é o catedrático máis importante que é a Xavi. Si somos conscientes de que eso non debe ser así, pois entón hai que arbitrar os mecanismos para que sexa. Pero estamos camiñando na dirección máis digamos, democratitis. Claro, eu, outro día, presidí un tribunal de unha tese. E claro, agora hai que poñer unha tese e hai que avaliar de forma secreta se merece ou non cum laude. Perfecto. Riscas un cuadrado e pos, metes nun sobre e dices, pero ten usted que leválo a oficina non sei cuantos de campos non sei que. Como? Eu fixe unha tese doutoral, dúas oposicións, non sei quantos libros escribín para isto, para que eu vai ali levar o sobre. Se chegamos a ese punto, entón é que está todo confundido. Eu levei. Pero, porque, claro, porque xoga sempre co problema, que se non levo o doutorando, neste caso non o doutorando, a máis brasileira, que se o día seguinte, fica nunha situación pois un pouco deslucida. Entón, non vou seguir por eso. Bueno, pois moitísimas gracias a Ramón Villares, unha delicia escoitalo, gracias a todos vos. Esperaremos telo de novo aquí con un novo libro, sempre están as portas abertas destas xornadas e a vos os vemos o vindeiro xoves día 8. Moitas gracias a todos. Vale. Foi por un novo libro, quen sabe? Bueno, en outra ocasión.